A vivenda é de lonxe o que máis pesa nas economías das familias e gastan máis os que alugan piso que os que mercan. Pagar unha hipoteca supón o 25% do soldo, mentres que o alugueiro leva o 36% do salario. Esa é a media en España, pero hai excepcións. Aquí en Galicia están tres das vilas de máis de 20.000 habitantes cos alugueiros máis accesibles, Esther. Iso di un estudo do INE que avalía as condicións de vida nas cidades. Un dos parámetros que recolle son os prezos do alugueiro e aí no top 10 de cidades máis baratas do Estado para alugar, tres galegas son Carballo con 326 euros de prezo medio, Lalín con 312 e esta, a Estrada, con 310. É a terceira cidade do Estado máis barata para alugar, ou polo menos iso din as estatísticas. 310 euros custaría de media alugar unha vivenda na Estrada. O Instituto Nacional de Estatística coloca como a terceira vila máis barata do Estado. Barata non. Non é a máis barata, é bastante cara, casi é insostenible. Eu polo que escoito 450 pa diva. 500, 600, dependendo do piso donde se ubique. Corroborano nas inmobiliarias, os 310 euros de media son cousa do pasado. Hoxe, na Estrada, a media do lugar está en torno a 400 euros. Xa temos algún pico de 450, 500, dependendo do tipo de inmoble. Os prezos soben sobre todo porque a oferta non chega. Non hai nada para alquilarse, ni novo ni vello. Teñen lista de espera para conseguir un piso, as familias, vamos, calquera. Fácil non é. A ser que te enteres de algo de boca a boca, tampouco non hai nada. O estudo do INE é parte dun proxecto europeo sobre calidade de vida nas cidades. Na Estrada presumen dela e prevén que a demanda de vivenda vai a máis. Pola súa situación xeográfica é unha vila perfecta para vivir e a futuro, creo que a autovía pode ser un pulo para que, xente de Santiago, que en Santiago os alugueres están nun rango de prezos moitísimo máis alto, ti podes vivir a 10 minutos nunha vila con entidade propia, con actividade cultural propia. E tamén é, segundo este estudo, a quinta vila máis segura do Estado.